Obrigado e bon día. Para min é un esforzo feliz estar aquí. Aliás, é un paréntese, son parénteses noutro tipo de actividades que veñen ben. Lamentei non estar no inicio da presentación, como xa tive a oportunidade de disculparme. Aínda que cheguei tarde, apañei bastantes das cousas tan interesantes que o profesor Santos comentou, entáramos que me parecen decisivos para entender os procesos do que está a acontecer en Santiago de Compostela. Por outro lado, volto a pedir desculpas, porque despois teño unha reunión ás 12:30 que teño que sair e tentarei estar aquí para as 2 da tarde, en que hai unha mesa redonda, non? E así, para tal. Bom, entón agradezo moito o convite que me foi feito e vou falar dese asunto, sustentabilidade, afectividade identitarias e espazos públicos. O caso de Santiago de Compostela, depois de ouvir o profesor Santos, alguén dirá, a mellor pondes, en vez de sustentabilidade, pon economía circular e afectividade identitarias e tal. Non é isto. Terei despois a oportunidade de comentar a que me refiro con iso, mas en todo caso fareino máis para a frente porque quero que teñamos algunhas cousas presentes. Tentarei, iso probablemente non o consiga, non ser moi mazador, e o que si farei algún tipo de comentarios ou explicacións previas que me parece que deben explicar a lógica do que está acontecendo e quais son as fontes, en miña e en nosa opinión. Eu, no fundo, son membro dun grupo de investigación que traballa tamén sobre estes asuntos en Santiago de Compostela particularmente. Nun proceso que, sen dúbida, podemos cualificar, como xa se ten cualificado moitas cousas, de pura camiñización de Santiago de Compostela e por extensión da Galiza. Se alguén de aquí quere facer unha tese de doutoramento que levo tempo pensando que se trata de como se camiñiza Galiza e a identidade galega, todo é camiño, hai tradicións que son mesmo centenarias que ahora son tradicións do camiño, que non tiñan nada que ver, etc. Como se quebrou un determinado conxunto de usos identitarios en favor do camiño, pois que me avise, porque penso que é das cousas máis urxentes que poden ser feitas, non? Antes, tamén o profesor Santos referíase coa suavidade que o caracteriza a españolización que se produciu a partir da década de 90 da Galiza a través do Camiño de Santiago, que era un temor. Eu son habitante de Santiago desde o ano 76, que era un temor que tiñamos algunhas persoas. Isto vai ser, e se ben se ve, así foi en moitos aspectos. Ben, a evolución temporal, é dicir, é coñecida, mas vale a pena, eu supoño que Santos tamén o comentou, vale a pena ver esa exponencialidade que esa gráfica indica. Eso está aí só até o último ano santo 2010, agora xa sabemos que temos 2 anos santos seguidos, 2021 e 2022, que va contra a lógica absoluta da religión e da Igrexa Católica. Vai contra a súa lógica, contra a súa lógica interna. E vale a pena ver iso, porque é iso que está aí, indica a transformación, foron dados os dados, a transformación enorme e a presión que iso significa para unha cidade que anda polos 100.000 habitantes. Depois ten os seus matices manzando por aí. Nunha cidade en que o Camiño de Santiago antes do ano 93 non significaba nada. Non existía o Camiño de Santiago. Existía como un elemento histórico, século XII, XIII, XIV, sí existía, mas esa idea de peregrinar, que despois no ano 2000 foi que había que facer 100 kilómetros, esa idea non existía. Existía outra cousa que se dicía gañar o xubileo. Iso sí, que era vir a Santiago, ano santo, etc., ou no día 25 de xullo, mas esa idea dun camiño non existía. De facto, cando o Papa Juan Pablo II visitou Santiago de Compostela no ano 82, e aí comeza o grande discurso da Igrexa Católica.
ano 82, sobre peregrinar a Santiago de Compostela, houbo persoas que peregrinaron a Santiago de Compostela, mas non facendo 100 km, non sei que, non, saíron de Lavacolla, acompañaron o Papa, non sei que, ou outras entidades, pois, por exemplo, militares nos anos 60 ou 70, que facían esas peregrinacións grupais, non este fenómeno que estamos asistindo. Por iso, vale a pena ver esas cifras para entender este proceso, cifras que poden ser vistas de outra forma, por exemplo, aí, no momento en que se chega aos 300.000, que é o 15 de outubro de 2018. E así por aí fora este tipo de dados, e hoxe sabemos, xa foron indicados, que a cifra de peregrinos, aí teñen, pois, esta é unha noticia de xuño, pois xa aumentaron 17% con respecto a 2019, e a propia Igrexa Católica, a través da súa oficina de peregrinos, con todos os importantes matices que foron indicados fundamentalmente na motivación, porque sí, é verdade que se calcula que pode estar entre un 5 e un 10% de persoas que non van recoller a súa Compostela. Hai máis mesmo matices, hai persoas que veñen varias veces, que van facendo o camiño dun lado ou do outro e non fan a mellor os 100 km, veñen por etapas ou que for. Mas, en todo caso, con todos eses matices, esta era os dados que a oficina de acogida al peregrino dá en 2019 e dados que soben en non se ve ben, mas en fin, podo garantir que aí están unhas cifras dos últimos 6 meses que superan as porcentaxes de 2019. Quer dizer, o fenómeno está aumentando e está aumentando de maneira importante. Ben, o cuadro de situación do noso traballo son eses dous proxectos de investigación cuxos títulos pretenden ser elucidativos do que nós traballamos. Os discursos, o que se di sobre Santiago de Compostela, as imaxes que son xeradas e as consecuencias que teñen as prácticas culturais das persoas. Cando se di prácticas culturais, o sentido de cultura é un sentido alargado, é un sentido amplo, que é o que a xente fai aquí, o que visita, o que compra, o que ve, o que fotografa, etc. E o mesmo, xa con outra perspectiva, desas narrativas, os usos e os consumos das persoas visitantes. Falamos sistemáticamente de visitantes, non de turistas. Esta é outra cuestión que un especialista como Santos pode despois esclarecer, mas nós preferimos falar de visitantes, porque non todo o mundo que chega a Santiago é turista. Todo o mundo que ven de fora é turista. Hai persoas que van pasar unha época aquí da súa vida, son estudantes ou veñen por razóns profesionais ou por razóns médicas, por exemplo, da comunidade galega, etc. Que nunca computan, mas deben ser computadas como persoas visitantes. E a nosa óptica é sempre a da comunidade local. Nós queremos ver as cousas do ponto de vista da comunidade local, e non dun punto de vista diferente. Ben, os dados que eu vou dar son antigos, son de 2013, 2015, hai un controlo de baixo valor estatístico en 2018, que aí está reflectido, é robusta, sí, ao traballo de 2013 e 2015, e estamos á espera de termos, ao mellor, algún financiamento que pensamos que non teremos para facer o mesmo, duplicar isto en 2023, para ver como os dados que eu vou ofrecer aquí e a análise consecuente, pois poda ou non indicar variacións sustantivas sobre os procesos que estamos analizando. Traballamos sobre persoas visitantes, sobre persoas habitantes e tamén sobre comerciantes. Utilizamos na altura, porque isto comezou hai moitos anos, 4 grupos de orixe. A propia comunidade galega, que ven a Santiago de Compostela, España como conceito xeral, aínda que despois sí que pode haber, obviamente, matices en termos das comunidades autónomas diversas, porque é o núcleo fundamental de persoas que veñen a Santiago de Compostela, e depois o país que máis persoas mandaba a Santiago de Compostela, que era Portugal, da Europa, e o país extracomunitario, que era Brasil. Sobre Portugal, poderá corrixirme tamén Santos, eu teño unha nota de rodapé, é dicir, Portugal está moi mal sempre computado, porque hai moitas viaxes de ida e volta no mesmo día, e entón as estatísticas non reflecten ou non deixan de reflectir
É dicir, o fluxo portugués aquí é moi superior probablemente ao que dan as estatísticas. En todo caso, eses eran os 4 ámbitos de traballo. A nosa idea é traballar sobre narrativas e comunidades, e cabe dicer que nestas liñas mesmo estamos traballando con algún grupo da ETS, é dicir, fixemos algún traballo conxunto precisamente co que ten que ver con ambiente e condicións ambientais. Narrativas e comunidades, identificar discursos sobre comunidades e os efeitos que teñan na visión, na clasificación, no uso, no consumo, atendendo a factores, entre outros, como a cohesión social, a cohesión identitaria, o modo en que a realidade é interpretada, en fin, os códigos con que a xente utiliza. Que hai por trás disto? Por trás disto hai unha, para nós, evidencia a partir dos dados que xa quero adiantar. O uso e os consumos que se producen, polo menos en Santiago de Compostela, non están dependentes do capital económico, nen do capital cultural lexítimo, quero dizer, de ter moitos estudos ou poucos estudos, por exemplo, universitarios das persoas. Aí non hai viés. Onde o hai é na imaxe que se ten da cidade. Aí sí, que é a imaxe, por tanto, é a narrativa que unha persoa ten sobre un lugar e as imaxes que conduce as que determinan, ou polo menos condicionan, os modos en que vai usar e vai consumir esa cidade. Isto é un elemento para nós categórico, que desmente todas as políticas turísticas que, cando se fala de queremos que veña un turismo de cualidade. O turismo de cualidade non é que veña unha persoa que teña moito diñeiro, nin que saiba moito, mas que teña unha determinada imaxe da cidade. E cando esa imaxe se prende coa comunidade local, cando a persoa que visita ten interese pola comunidade local, nalgún dos seus aspectos, ese uso é máis respeitoso e ese consumo aumenta. E para nós esta é unha das grandes conclusións de traballo. Falamos sempre de 3 macronarrativas. Vamos ver. A Xunta de Galiza leva desde inicios da década de 90 do século pasado facendo unha grande promoción de Santiago de Compostela e do Camiño de Santiago. Igualmente, no seu nivel, o Concello de Santiago, e a iso foron aderindo todas aquelas localidades ou por onde pasaba o Camiño de Santiago ou por onde se fixo pasar o Camiño de Santiago. Para nós encontraros un lugar, un concello por onde non pasa o Camiño de Santiago en Galicia ou Norte de Portugal é difícil. Estou falando en termos prácticos. É dicir, en Portugal temos alá, así no norte, Vieira do Miño, que aínda porque queremos facer unha comparación entre os lugares onde non pasa, e encontramos que Vieira do Miño, por agora, aínda que están intentando, por ali non pasa o Camiño de Santiago. Esa promoción ten un background, ten un sustrato, e ese sustrato son as grandes narrativas elaboradas na década de 80, que están por detrás dos discursos implícitos ou explícitos, feitos en termos publicitarios, en termos de promoción, e tamén en todos os discursos dun guía turístico, dunha páxina web, que chegan e que fan motivar as persoas a viren a Santiago de Compostela. E estes discursos son 3. Son o da Igrexa Católica, as distincións, é dicir, todos os capitais simbólicos outorgados pola UNESCO e a Unión Europea, é un libro que é definitivo, que é Diario dun Mago. É definitivo, claro, naturalmente, para o mundo brasileiro, non? Paulo Coelho é un autor brasileiro, mas é definitivo, nós verificámoslo tamén, para o universo mundo, que decir, calculábamos que hai 15 anos debera vender unhas 25 millóns de copias legais. 25 millóns de exemplares non é brincadeira ninguna. Legais. Ora, a súa repercusión realmente foi notable, non? E introduce algúns elementos que nos teñen que axudar a entender a lógica de como isto funciona. A Igrexa Católica, sobre todo, ten 2 fitos que son o ano 82, primeira visita de Juan Pablo II, e segunda visita de Juan Pablo II, ano 1989, cando organizan unha xornada mundial da xuventude que pasa a ser xa unha política de masas. A primeira visita do 82
que foi por un acaso, non ven agora o conto, non estaba previsto que o Papa viñese a Santiago, mas foi un acaso que fixo que viñese, e aí, políticamente, Xoán Paulo II aproveitou esa oportunidade para algunhas cuestións que me parecen relevantes. Sobre todo a idea de que é o camiño de Santiago e, por tanto, é a Igrexa Católica a vertebradora da unidade europea e da Unión Europea. Por tanto, Europa ten raíces cristás e isto non é brincadeira cando comezaba a falarse despois, anos máis tarde, da eventual entrada da Turquía na Unión Europea. A idea da identidade e da cohesión europeas baseadas no cristianismo, a idea tamén de superación, de proceso, de conversión, etc., que o camiño ten. Nas organizacións da UNESCO e da Unión Europea, outro acaso, non un acaso, mas quase, no ano 87, é declarado primeiro itinerario cultural europeo e durante anos, e non sei se isto pasou aos Santos, non había ningún lugar onde se pudese ver onde estaba esa declaración. Foi un acaso duns eurodiputados galegos e que despois tivo, claro, a partir da hoxe que vai gañar na década de 90, pois unha importancia enorme, e aí de novo son a cuestión do patrimonio, non? Da UNESCO, a cuestión da Idade Media. A declaración de UNESCO fala, son moi escuetas, fala tamén de que era un camiño que trazaba unha línea, digamos, de divisoria frente ao Islán, iso fala, e, en fin, esta idea tamén de religión, de cristianismo, etc. E no caso de Diario dun Mago, aquí está o ámbito da procura da felicidade, dos elementos esotéricos, da concepción religioso-mística, da transformación individual das persoas. Algunhas compatibles, por exemplo, co discurso da Igrexa Católica, e algunha outra non así, e, aliás, unha das que vai alicerzar moito a cuestión máxica, vamos, por enquanto, deixalo así, do Camiño de Santiago. Vale, esas ideas foron estendéndose. Foron estendéndose dunha maneira extraordinaria por moi diferentes vías, aí hai algunhas, a imaxe alá da esquerda, acima, é a visita de Xoán Paulo II en 1982 a Santiago de Compostela, e conformaron, non teño agora tempo, obviamente, de desenvolvelo, unha idea de Santiago de Compostela, unha idea que fundamentalmente do que non falaba era da comunidade local e da súa cultura. Ningún deses tres de macro discursos falaron diso. Non falaban desta comunidade nin da súa cultura. Dedicábanse a outra cosa. Eu non sei perdón. Non, eu teño aquí, eu non sei se o podedes por aí, hai un link nun diapositivo, pero nos meu computador sai, pero aquí non sai. No anterior, no que teño agora posto, aí hai dous links, pero aquí non consigo. Podes... porque non están os vídeos metidos. Vale, pois igual. Ben, é dicir, tanto fai. Eu supoño que coñecedes a serie Mentes Criminosas, ou vistes falar dela. Na cuarta época de Mentes Criminosas hai un episodio que é de monoloxía. En que consiste Demonoloxía? 3 asasinatos por exorcismos no Camiño de Santiago. Que significa isto? Isto que se proxectou fora. Son as ideas básicas que están fora. 15 millóns de share tiña. E con todas as versións. Poño isto porque, se alguén coñece, lembrará que Penélope García, a personaxe, é a documentalista. E a documentalista di, hai unha igrexa que se chama Santiago de Compostela, Spain, Galicia, Spain, onde van 100.000 peregrinos. Isto di. Claro, nas versións despois en español modificarono e dixeron, hai unha igrexa en Santiago de Compostela para evitar esta terrible erro, non? Da grande documentalista, non? Reitero, hai unha igrexa que se chama Santiago de Compostela. Non hai unha catedral en Santiago de Compostela e tal. O que indica ese forte esquematismo e como estas ideas vingaron por aí fora. Bueno, aquí tedes a traducción, a versión en inglés, tamén a traducción, mas tanto fai. Ben, o primeiro que provoca unha situación dese tipo, e agora vamos falar de espazos, é a propia resemantización dos espazos. O que tedes aí é a Rúa do Peregrino e a Rúa Paulo Coelho.
Así se chaman esas dúas vías de entrada polo ámbito norte a Santiago de Compostela. E o que estades vendo aí é a entrega da medalla Galiza a Paulo Coelho por parte do goberno galego. Ese tipo de consagración e de modificación tamén da identidade dos espazos públicos. O Diario dun Mago, que despois veu seguido do Alquimista, que non fala para nada de Santiago de Compostela, excepto cun pormenor, que é o protagonista do Alquimista, que vendeu xa aínda máis que o Diario dun Mago, se chama Santiago. O Diario do Mago é vendido, ou era vendido con ese tipo de contracapas, non? Homen en busca dos misterios sagrados da maxía, seu sorprendente encontro tal, as prácticas de Ran. Isto vai provocar algúns problemas coa Igrexa Católica que despois tentou solucionar. Se alguén ter curiosidade, eu podo contar. Esta é unha páxina de Diario dun Mago. A cor azul está todo o que fala de Santiago de Compostela. Non sei se conseguen ler, leo eu. Da xanela do meu hotel poso ver a Catedral de Santiago e algúns turistas están en súa porta principal. Estudantes de roupas medievais negras pasean entre as persoas e os vendedores de souvenirs comezan a montar súas barracas. Isto que está aquí é de mañá ben cedo e fora as anotacións destas líneas son as primeiras que estou escrevendo sobre o Camiño de Santiago. Isto que está aquí é todo o que hai no Diario dun Mago sobre Santiago de Compostela. Todo. Non hai outra cousa que isto. Ese libro que tan poderosamente influenciou as persoas e as súas motivacións e o camiño de Santiago de Compostela só di isto. Isto que di? A Galiza non existe, prácticamente non existe, citado dúas veces. Santiago é unha praza e unha catedral con un túmulo, vendedores de souvenirs e algúns estudantes con roupas medievais que xa poden calcular de que se trata. Estas son as imaxes fabricadas para fora. Nós utilizamos unha serie de parámetros de análise do ponto de vista da cultura e, certamente, pois, prácticamente, a comunidade local, obviamente, non existe. Só a título de comparación, as formas España ou español, esta fórmula ás veces se refere ao idioma, se fala de español, son utilizadas 27 veces no Camiño de Santiago, no Diario dun Mago. Galego, ningún. En ningún momento é citado a idea galego. Vasco, 4, e unha deles referíndose á lingua. E Galiza aparece en dúas ocasións no final do texto. Terras de Galiza, onde está Santiago de Compostela, e cando bateu 3 horas da tarde, puso os pés nas terras de Galiza. E acabou. Iso é todo o que hai sobre esta comunidade. Por tanto, a potente invisibilidade da comunidade local. Aliás, varias veces reférese o narrador o extraño camiño de Santiago. Ben, nós fixemos unha serie de inquéritos e agora vou dar paso así, de maneira máis ou menos rápida, algúns factores que me parece que temos que ter levar en conta nisto. Primeiro, non coñezo, mas esta é a miña ignorancia, non é que non exista, non coñezo unha fabricación identitaria tan rápida para unha comunidade como o caso do Camiño de Santiago. Eu afirmei e afirmo que iso non estaba na idea santiaguesa, ni moito menos a idea do Camiño de Santiago, nen na galega antes da década de 90, e cando en 2013 nos preguntamos, 2013, 2014, 2015, a populación de Santiago de Compostela, se o Camiño facía parte da identidade santiaguesa, de 1 a 8, 7,26. E se facía parte da identidade, que lle digo aquí? Non é simplemente que sai o Xava, dígolle que sí ou dígolle que non. Dígolle que non. Moi ben. E se lle preguntamos a esa populación santiaguesa se fai parte da identidade galega, 6,81 sobre iso, altísimo. E os números que tal vez non sei se alcanzan a ver que están ao lado, foi un controlo que fixemos sobre Ames e sobre Teo. E en Ames e en Teo tamén opinaban, como ven, moi próxima destas ideas. Por tanto, unha fabricación rapidísima, enormemente eficaz. Para visitantes, que é Santiago de Compostela? Para o 45%, de unha maneira esmagadora, é a catedral.
E se non é a catedral é o camiño. E se non, alguén reférese a unha cidade pequena ou grande. En fin, deixemos iso. E se non é o apóstolo. E se non é a religión e a espiritualidade. E se non é a praza do Obradoiro. E alá no 3% é a universidade. E un 2,80% zona bella. Quebrouse un equilibrio de uso identitario. De tal modo que mesmo cando eses visitantes preguntamos se a súa visita modificou a súa visión das cousas, lembren que a catedral significaba 44,60, a diversidade aumenta. É dicir, a catedral baixa, aínda que o camiño aumenta, mantense, os outros, aí sí, aumentan moito. Xa hai quen matiza para pedra, rúas de pedra, aparece a gastronomía, 5,70, por exemplo, ou o clima, ou o lacero, outra serie de cousas, aumenta a parte antiga, aumenta a universidade, aumenta a comunidade local. Que se enfrentamos a comunidade local con é vista polos galegos Santiago de Compostela, vemos que é radicalmente diferente a como é vista polos visitantes. 60% di que a capital símbolo ou referente da Galiza. E está perto do 10% o que considera que é unha cidade universitaria. E a cidade cultural está no 20%. E a cidade religiosa está no 2 ou no 5 ou tal. Que significa isto? Que aquele equilibrio dunha cidade capital, cultural, patrimonial, universitaria, religiosa, quebrou. E quebrou dunha maneira extraordinaria, que aínda a comunidade galega mantén unha determinada visión sobre as cousas que xa non é a forma de uso, ni moito menos, das persoas visitantes. E isto ten, obviamente, consecuencias. Vamos só focar a cuestión dos espazos. E aquí, rapidamente, unha explicación sobre algunhas formas. Vamos considerar que é unha identidade formal emblemática, isto é sobre a comunidade local, cando lle preguntamos a xente que é o que é emblemático, o que é identificador de Santiago de Compostela. Esta pregunta está dándonos unha idea do que a comunidade sente como representativo e, sobre todo, do que a comunidade sente que é representativo para outros. Está a cuestión afectiva. Nós denominamos afectividade identitaria a aquelas decisións que as persoas toman por razóns afectivas, que despois poden converterse en identitarias. Eu son un pai de familia, miña filla toca pois nunha banda de música, eu non gosto nada das bandas de música, mas eu vou a ver a actuación da miña filla porque é miña filla, e acabo sendo un grande defensor das bandas de música e a identificarme coas bandas de música. E o mesmo acontece, eu non son nada ecoloxista, mas há un lugar da infancia en que eu xogaba que queren destruir e entón eu únome a un movimento ecoloxista por unha razón afectiva. Pode ou non acabar nese tipo de identificación. En todo caso, son os lugares queridos en termos de espazo, e iso significa a identidade interna, a máis valiosa dese ponto de vista. É a que un sente como propia, non aquela que ten ese carácter máis formal. E despois podemos falar de usos en termos tamén dos espazos en termos utilitarios. Non esquezamos que o espazo público, como sabemos, é unha converxencia de moitas cousas, de narrativas, de afectos, de identidades, de comunidades. Se ao profesor Santos e a mí nos preguntades, oi, que significaba para vos a Praza da Quintá? Probablemente teníamos un discurso similar, ¿no? Porque máis dunha vez, con certeza, estou certo, non sei se pode desmentirme despois, pois sentábamos naquelas escadarías e nas tardes de sol e charlábamos e quen fumaba, ese era o uso que había de Santiago na década de 70 e de 80. Estaban cheas de estudantes e de crianzas que corrían pola Quintá, e por persoas que andaban ali, de persoas idosas, a comunidade estaba ali. Iso que non vedes agora, estaba ali. E son, obviamente, espazos vulneráveis. Se nos formos, por exemplo, collendo o parámetro das obras literarias, que há moitísimas sobre Santiago de Compostela nos últimos anos, o 42,13% das citacións levas á catedral. Lembrade que era 44,60 a primeira imaxe que tiña. É dunha linealidade pasmosa. Este tipo de cuestión. Depois, hai outras zonas, vede que as zonas verdes están no 2%, é unha cousa que se cita pouco, bueno, museos, igrexas, monumentos, o que for.
Nos preguntamos aos habitantes de Santiago de Compostela quais consideraban que eran os lugares máis santiagueses, os máis queridos e os que fora da súa actividade profesional máis usaban. E comparamos os resultados con os lugares visitados polas persoas visitantes. Ben, aí tedes, por exemplo, aí son os espazos verdes e a denominada améndoa e a zona área central da catedral, que está aí reflectido. Interesarános por aquí. Ben, vamos facer esta comparación. Visitantes. Os lugares máis presentes, máis significativos para os visitantes. 35,9, catedral. Zona Vella, 34,4, entorno da catedral 23, Obradoiro 21, Alameda 12, outros 8,6, Mercado 6,4, Zona Nova 6, Rúa do Franco 5,8, Museos 8, aí tedes unha xerarquía do que para as persoas que visitan son os espazos de Santiago de Compostela. Emblemáticamente, iso empata con unha visión da comunidade local. A comunidade local di, sí, a catedral 37,8. É moi representativa, moi emblemática. Aínda que por cima diso está a zona vella. O entorno da catedral, sí, máis menos. O Obradoiro, sí, moi emblemático. Ora, nada que se compare coa Alameda, que está no 30%, prácticamente, para unha persoa que habita Santiago de Compostela. O mercado, sí, é relevante. A zona nova é relevante. A Rúa do Franco é relevante, etc. Como representativas de Santiago de Compostela. Mas vamos ao elemento básico, que é o afectivo, é aquel lugar que queremos, que sentimos. E aí a catedral baixa prácticamente 30 puntos. 30 puntos. E a zona vella mantense dunha maneira verdadeiramente potente neste tipo de estatística que diversifica moito. O entorno da catedral máis ou menos se mantén. Obradoiro deste 15 puntos. É dicir, os lugares máis promovidos polos discursos son os que hoxe en día a comunidade de Santiago de Compostela está colocando fora da súa afectividade. A Alameda mantense dunha maneira afectiva verdadeiramente notável, 22,5%. E vayamos a lugares que nos anos 70 ou 80 tiñan significación por algunhas razóns. O mercado está perdendo afectividade. Está xa en 3,6. E probablemente hoxe, estes son dados de 5, 6, 7 anos, pior. A zona nova mantense nun certo cariño e estou certo de que, por exemplo, a zona nova está aumentando no aprezo das persoas de Santiago. O Franco, ese grande lugar do lecer que foi até os anos 80 para a comunidade local, está por baixo do carácter representativo que se lle atribúe. Museos, alerta, non existen prácticamente no ánimo santiagués. E atención ás parques e zonas verdes, porque se sumamos ese prácticamente 15% que hai aí coa Alameda, estamos nun 45%. Veremos os fenómenos que iso reporta. Despois aí están as cuestións utilitarias. A catedral non vai ninguén. Alguén pode decir, non, que hai moi poucas persoas religiosas. Non. Ten moitas persoas religiosas que ían, aliás, á catedral, a misa ou a outra serie de cousas. E moitas persoas de Santiago, con independencia das súas crenzas, visitaban a catedral. Até había quen utilizaba, cando estaban abertas as dúas portas, unha forma de cruzar do Obradoiro para outro lado. 0,1%. Ninguén da comunidade local pisa a catedral. A zona vella, sí. A Alameda, sí. A zona nova, bastante. Os parques e zonas verdes, sí e moito. E veremos que iso ten, aliás, unha consecuencia. Dos 3 lugares asinalados por cima do 1%, respondendo de quais lugares gostaba antes e agora non, o
os máis afectados son a Alameda, a Rúa do Franco e a Zona Vella. Deses, antes gostaba máis do que gosto agora. Que ocorre? Que a comunidade local cedeu ou está obrigada a ceder espazos aos visitantes. E aquí entran fenómenos de invasión, de ocupación dunha determinada política. Quais ten que ceder? Os máis próximos á catedral. Os que determinan a meta do camiño. En definitivo, a propia catedral, todas as prazas do seu entorno, a Rúa do Vilar, a Rúa da Raíña, a Rúa do Franco, San Francisco, e unha fronteira que estaba colocada na Rúa Nova, non sei os efeitos que poderá ter agora, neste tipo de situación a que estamos asistindo. E, obviamente, a catedral non pertence ás persoas de Santiago de Compostela. É dicir, o elemento motor do turismo e o elemento motor emblemático para fora de Santiago non existe. Que ocorreu? Que a comunidade fabricou novos lugares de afecto identitario. Xa non poden ser eses, que están vinculados moito ao uso. E que, ademais, significan un reforzo importante para... E quais son? Son os parques e as zonas verdes. É un fenómeno paralelo en Santiago de Compostela. Alén da Alameda de Santiago, que é moi querida, sobre todo por as persoas de máis idade, Bonaval, todo iso é un fenómeno paralelo a partir da década de 90 ao fenómeno turístico do Camiño de Santiago. Paralelo. Atreveríame a dicir que quase estrictamente paralelo. O Parque de Bonaval, tal como se coñece hoxe, non existía antes da década de 90. O Parque Eugenio Granel non existía. Desde o Parque Carlomagno non existía, tal como hoxe os coñecemos. Entón, fixemos, a maior distancia existe precisamente entre a afectividade emblemática e tal no considerado emblema de Santiago, que é a catedral, e no lado oposto están as parques e zonas verdes, que son prácticamente inexistentes para as persoas visitantes. Dito de outra maneira, se un visitante que dice, non, eu fun a Santiago de Compostela e fun as cousas importantes para a comunidade, estará errado. Non foi para nada disso. Iso ten outras consecuencias que non ven ao caso. E este quase é anedótico, non? Mas o bairro de San Pedro é o bairro 2013-2015 en que polo menos máis de 200.000 persoas pasaban o ano. 300.000 e agora moitas máis. Mas non está na retención dos visitantes. Os visitantes citan, cando lle pedimos, cítenos 3 lugares, no 0,7%. O bairro polo que pasan e acceden a Santiago de Compostela, que afectivamente para Santiago ten un valor importante, 5,3. E mesmo do ponto de vista emblemático, consideran que é representativo. Non é representativo para as persoas que visitan. E tamén, como sabemos, é utilizado. Por tanto, se agora pensarmos en componentes planificadores, que eu penso que son unha das grandes carencias que existen, e utilizamos diferenciais entre utilidade, usos dos locais e usos de visitantes, as primeiras posicións de distancia, de diferenza, ocupan as zonas verdes, a zona nova, despois centros comerciais, etc. E mesmo tamén a zona bella. Hai outros diferenciais aí. E claro, iso pois ten consecuencias. E ten consecuencias porque se xeran conflitos. Asistíamos agora a unha serie de estatísticas que nos ofrecía o profesor Santos sobre as vivendas de uso turístico ou sobre a discutível forma de analizar un concepto tan obsoleto en termos físicos como a carga que pode soportar un destino. É unha cousa que me parece verdadeiramente obsoleta, porque hai outra serie de elementos ambientais que son os decisivos para a vida da comunidade e que non se están tendo en conta. Ese proceso o conflito das vivendas turísticas é aterrador o que se está vivendo co estudantado en Santiago de Compostela. Isto debía ser unha auténtica prioridade, e eu, que sou universitario, penitencíome tamén aquí, debería ser unha auténtica prioridade da USC. Que está acontecendo
unha política de vivenda que está levando o noso estudantado fora da cidade ou a viver en xeral en condicións ben precarias. E as consecuencias directas son estas. Perdón, eso é consecuencia directa deste tipo de fenómenos. É consecuencia directa deste tipo de fenómenos. Claro, quais son as homoloxías? Bueno, si Santiago, como comunidade, como cidade, como espazo paisaxe é invisível para o conxunto de visitantes, obviamente a cidade está bella, está ficando reducida en populación e en comercio local, sustituído polo comercio de souvenir e restauración para visitantes, fundamentalmente. No Franco debe haber 3 ou 4 lugares que aínda son frecuentados por unha serie de moicanas e moicanos que aínda existen, locais e que aínda van a un lugar, a outro, porque o resto non está... o resto está ocupado por outro tipo de usos, para outro tipo de persoas. Hai un proceso de depredación, predación e contaminación turísticas que se derivan deste círculo de oferta e procura que se van deseñando e que teñen os discursos por trás que se xeraron e hai unha deterioración da parte bella evidentemente. E veremos as consecuencias da pandemia porque non son capaz de calcularlas neste momento. Fixemos sobre a comunidade local algunhas preguntas que nos interesaba asistir á súa resposta. Aí están o barrio de San Pedro, o camiño francés e o camiño portugués, e explicaría agora unha distorzón que estivemos a punto un erro que quase cometemos neste análise e direi como rectificamos. A cima, no gráfico da cima, están os 3 lugares, os 3 entidades segundo as nosas análises dos espazos, máis en que a súa comunidade máis preocupación mostra polo turismo. 52,8% no ámbito de San Pedro, 35,4% no ámbito da Zona Bella e no ámbito do conxunto de Choupana, Santa Marta, 47,6, 37,5. Cando se lle preguntaba a xente se preferiría outro tipo de turista, se estaba perturbado polo turismo. Son as tres entidades que máis se queixaban. O 28% do conxunto de Santiago. Estas son as que máis destacaban. De acordo? Para nós, e aquí estaba o erro de análise, no camiño portugués pensábamos que era un efeito do camiño portugués, no ámbito da Choupana. A Zona Bella era claro, na Rúa de San Pedro era claro, aquí pensábamos que era un efeito diso. Non era un efeito diso. Descubrimos despois de unha serie de mesas que montamos, redondas, con tamén representantes viciñais desta área de Santa Marta, que non, porque había un dado que a nos facía, non nos cuadraba, porque cando lle preguntábamos se a súa vida era perturbada polo turismo, os índices eran baixísimos. Non, a miña vida, a mí non me afecta directamente o turismo, pero non quero este tipo de turista. Por qué? Porque aquí reside un conxunto de persoas, digamos que se chaman clases medias creativas, que eran xente que está ahora en torno aos 50, 60 anos, 40 e pico, que utilizaban masivamente a Zona Bella como ámbito de lacer e que agora non a utiliza. A súa queixa ven daí, non de que teñan unha afectación directa nos seus modos de vida. Hai persoas que viven na Zona Bella e que poden dizer, non, que eu queixo-me disto ou queixo-me disto. Non, estas persoas era por esta razón, sobre todo, que a colocaban. E eses son os lugares que consideraban máis queridos a xente de Santiago. E estaba subindo nese control de 2018 a Alameda, sen valor estatístico, porque foi un control sobre 150 persoas que tampouco. E estaba subindo e emerxía, por exemplo, o Belvís, o Parque de Belvís, que non aparecía antes. Se hai unha pregunta que podemos facernos, se é que se o coñecimento previo condiciona o tipo de visita, se o determina, o coñecimento previo da realidade que se van a encontrar, claro, nós detectamos que moitas persoas que visitan Santiago de Compostela non teñen nen idea do que é Santiago de Compostela. Hai moitas persoas,
Hai algunhas persoas que pensan como Penélope García, que Santiago de Compostela é unha igrexa que está lá ao final dun camiño de pó. Creen que iso, non hai cidade nin nada diso. Hai persoas que pensan iso. Cando lle preguntábamos sobre dimensións da cidade a xente, que era unha forma de saber se as cousas eran disparatadas, non ven agora o caso. Si determina o coñecemento previo. E si, esas eran algunhas das preguntas que lle facíamos. Había algunha cousa sobre aquí? O de aquí é moi importante, non? Utilizar este adverbio e non outra fórmula. Coñece un nome ou algo sobre a cultura de Galiza, un artista, informouse algo da oferta e facíamos unha escala dese coñecemento previo. Vemos, demográficamente, non há relación significativa con sexo, nin xénero, nin escolaridade, nin renda, nin nada. Aposentados e estudantes son sectores con menor coñecemento previo. O coñecemento previo está vinculado a visitar máis espazos e facer máis actividades culturais, visitar museos. Se unha persoa coñece previamente, vai facer máis ese tipo de actividades. E no consumo é onde a sección de coñecemento afastado das macronarrativas é máis relevante. Ben, o que vou. Bon, aí non conseguen ver, vou explicar. Todo o que hai na columna da esquerda son espazos da cidade. A primeira columna de números fala de coñecemento alto. A segunda, fala de coñecemento baixo e despois, en vez de a cor verde, está o diferencial. Pois todos eses espazos, todos, até Belvís, teñen un diferencial positivo en función do coñecemento previo. Se un ten coñecemento previo, coñece, cita, visita todos esos espazos de maneira máis rotunda. Os únicos que estarían por baixo son, non o consigo casi ver eu aquí, digamos o resto da améndoa, 0,1, as facultades, 0,1, bares e cafeterías, 0,4, e espazos e instalacións deportivas, 0,7. É dicir, nada. O coñecemento previo determina o uso e os consumos. Poderán mesmo pensar, iso é bastante lógico. Xa, entón, por que non se fomenta o coñecemento previo nos sistemas de narrativas e publicidade, por exemplo, da Comunidade de Santiago de Compostela? Que é Santiago de Compostela? Pois un camiño non, a meta dun camiño, e máis nada. Por tanto, a cualidade da visita está determinada por iso, e isto, o tipo de ese coñecemento, pode orientar as prácticas na cidade, e pode mesmo orientar tamén unha boa interpretación, porque a incomprensión ou a má interpretación da vida local xera reconversións importantes en todos os sectores da nosa vida. Quer dizer, se o que a xente vai vir aquí é cunhas determinadas ideas máis ou menos estereotipadas ou sen elas, por exemplo, douvos un dado, cando se pregunta sobre consumos, persoas que nunca viñeron aquí din, consumo gastronómico. Case me atrevería, espero non porvos nunha situación complicada, case me atrevería a preguntarvos, cual pensades que en algúns sectores é o consumo máis destacado? A torta de amendo. Porque é o que? E para persoas que visitan máis dunha vez Santiago de Compostela, por tanto que xa teñen un coñecemento previo, o pan. O pan. É verdadeiramente relevante. Todo isto vai impactando na comunidade. Antes dicía que 28, dicía antes 29% non gostaba do turismo e 59% gostaba dese turismo, 12% non respondía en 2014. No control de 2018 iso aumenta, e aumenta de maneira significativa. Sen contar Ames e Teo, 48,3 continuaba gostando, mas xa un 41,4 non. Reitero que este non ten valor estatístico, ten moito sobre certa orientación das cousas. Ora, si nos gostos da cidade. Cando lle preguntamos a xente se gosta máis da cidade antes ou agora, aquelas persoas que viveron a súa infancia e adolescencia antes do fenómeno do Camiño de Santiago son as que máis rexeitan a cidade actual.
a un 34,5%. E mesmo gostan, hai unha diferenza pequena, desas persoas hai máis que non gostan da cidade actual que gostan da cidade actual. Cousa que despois se vai modificando en faixas etarias, porque as persoas maiores de 65 anos sí que gostan máis agora, en xeral. Probablemente porque as súas determinadas cualidades de vida e polo Santiago que coñeceron dos anos 50, 60, está posguerra, 70, mudou. Non entro agora moito nisto. A sustentabilidade identitaria. Ben, que podemos entender con este conceito que non é máis que instrumental? Entendamos que é a capacidade ou as posibilidades que unha comunidade ten de continuar recoñecéndose como comunidade. Ítems de todo tipo que fan que esa comunidade se recoñeza como tal porque se identifica ou porque é identificada con determinados elementos. Se aí muda a hierarquía, mudan algunhas dos ítems, pode entrar en risco esa identidade. Identidades que son plurais, comunidades que hai subcomunidades, que un pertence a 50 identidades diferentes, etc. Estamos falando daquelas que dan cohesión a unha comunidade. Eses ítems teñen que ter o que nós denominamos habitabilidade e disponibilidade, é dicir, que podan ser usados. Cando digo habitabilidade non é unha habitabilidade física, mas que podan ser usados. Para min, sentirme a vontade en Compostela significa pois unha cousa, outra, e están disponíveis ese tipo de cousas. Cando nos preguntamos a xente de Santiago de Compostela sobre a súa propia identidade en termos de pertenza a un lugar, a un sentido das cousas, galega, española ou compostelán, da escala de 1 a 8, a identidade española está en 6,36. Non sei se vou barallar aquí unha cifra, 6,31 ou 6,36. E a identidade compostelana está en 6,31 ou 36, que non sei, en fin, máis ou menos están a par. E a identidade galega está en 7,45. Que hai persoas, para o conxunto da cidadanía de Santiago, séntense máis galegos que compostelanos. E, ademais, con unha diferenza relativamente notable. Ademais, un ponto, sobre 8. Eso está indicando que hai problemas. E que estes problemas, que poden levar a romper a cohesión da comunidade, que poden orixinar confrontos, que mesmo pode haber conflito de intereses, e isto está escrito por nós en 2014 e en 2015, é o que está acontecendo hoxe en Santiago. O conflito das vivendas. O conflito de intereses hoteleiros diferentes. O conflito das comunidades locais que comezan cada vez máis e de maneira crecente a protestar. Onde? En comunidades, en miña opinión, onde socialmente aínda hai unha certa capacidade ou de resistencia ou de resiliencia. Por exemplo, o bairro de San Pedro, porque ten unha faixa etaria que está, mellor, pois, non o sei, imaginemos, pois, nos 50 ou nos 60 anos, e porque ten unha población importante. En termos de Amendoa, San Pedro máis que duplica os habitantes que hai na Amendoa de Santiago. Máis que os duplica. E están baixando os habitantes da Amendoa, que teñen, en xeral, unhas idades moi grandes, moi altas. Que quere dicir isto? Que a súa capacidade de resistencia cada vez é menor. É menor. E a xente está indo, quen pode, para outros lugares. Por tanto, esa sustentabilidade identitaria, esa idea de cohesión, e os dados están avalando iso, está en risco. Está en risco. E eu sei que hai unha mesa redonda que quere preguntar sobre si será sustentável ou non sustentável ou tal. Eu xa son bastante menos optimista que algunha das persoas que por aquí pasou. Eu penso que, por menos a curto e medio prazo isto non está ben. Mas, en fin, eu chego até aquí. Obrigado pola vosa atención e non sei se hai que responder algunha cuestión. Pois quedan 3 minutos. Eu teño varias.
a verdade é que gostaría bastante de que poderas estar na mesa, porque, claro, aquí precisamente o interés desta sesión era confrontar diferentes visións. Creo que o facedes moi ben, porque temos expertos tanto en, bueno, estos veñen despois, digamos, na aproximación educativa, na audiovisual, que xa é a persoa que non forma parte do mundo académico, digamos, na parte máis das puras ciencias sociais, xeografía humana, e da comunidade local. Entón creo que son 4 puntos de vista moi diferentes e que son super interesantes de confrontar, e son cousas que tamén non están moi presentes no debate, non? Sempre está a economía ou puramente a sustentabilidade a nivel ambiental, cousa que tamén se falou que tamén pode ser perniciosa. Entonces, bueno, eu creo que é moi interesante confrontar esas visións que son moi heteroxéneas e que poden dar lugar a un debate moi rico. Entonces, non sei, se hai unha pregunta moi rápida, podemos facela, e se non daremos paso ao receso. Quedan 2 minutos exactamente. Se non hai... A min, bueno, eu quero... É bastante complexa, pero non sei se tes así unha resposta moi rápida, pero claro, a min sorpréndeme o que comentas da creación. Eu non tiña isto moi na cabeza, da rápida creación desa idea de camiño, de que previamente non existía esa peregrinación longa, nin esos camiños establecidos. Non existía masivamente. Claro. Existía algunha persoa que viña, ou algúns grupos organizados que, sobre todo no Ano Santo, viñan con máis ou menos distancia. Os pabillóns do Burgo veñen de aí, por exemplo, nos anos 60, non? Mas non existía, para a comunidade local de Santiago, non existía a idea de camiño de Santiago como un elemento identitario presente na súa vida. Santiago Xubileo. Claro, pois pareceme... O sea, e alucinen tamén co tema de Paulo Coelho. O sea, como esas ideas de misticismo, de, como dice a xente, venir al camino a encontrarse uno mismo, poden coincidir casi literalmente co que se está vendendo nese libro e a repercusión que ten na mentalidade da xente. O sea, me parece alucinante. E entroncado a eso, tamén, así moi rapidamente, bueno, queda un minuto, ti crees que estas narrativas podemos revertilas? O sea, temos a posibilidade das ferramentas e a forza para xerar narrativas que actúen en favor da comunidade local? É posible ou estamos a tempo de facelo? Eu creo que sí, por responder a este último, creo que sí, e ademais é o que hai que facer. O meu pesimismo nasce de que os intereses criados son de tal calibre e as situacións xeradas son, nalgúns casos, tan irreversibles que é onde o vexo é complicado. Despois poderemos nunha mesa redonda, que eu farei por estar aquí, obviamente, colocalo. Sobre Paulo Coelho, só comentarvos rapidamente 2 cousas, rapidísimas. Que este mundo esotérico, porque aí Paulo Coelho mistura o mundo esotérico, tal, está moi presente no discurso internacional que chega sobre Santiago de Compostela. Eu puñavos o exemplo de Demonology, por exemplo, que está directamente vinculado a esta cuestión, mas en xeral está moi presente nunha idea que se presta moito, que é que o Camiño de Santiago, como é un lugar máxico, o que é real pode non selo, pode ser ficción, e o que é ficción pode ser real. Sobre Santiago de Compostela, sobre Paulo Coelho e as súas alianzas, rapidamente unha nota. El tivo problemas coa Igrexa Católica por unhas que chamas prácticas RAN que aparecen no Diario dun Mago. Tivo problemas porque había un certo carácter para herético ou cousas deste tipo. E Paulo Coelho procurou absolutamente reconciliarse coa Igrexa Católica. Non vou agora contar os orixes de Paulo Coelho nos anos 70 e 80, que son orixes tamén así. Reconciliarse. Como forse? Por exemplo, o blog, cando o Papa João Paulo II estaba doente, no blog el sempre publicaba cousas da Virxe, etc., pedindo por... El dice, os seus biógrafos oficiais, non, en 2007 houve unha entrevista e un encontro entre o Papa e Paulo Coelho. Non. A editora Bompiani, que é a súa editora italiana, conseguiu que nunha das audiencias do Papa na Praza de San Pedro, non dentro, pudese encontrarse e cumprimentarse e falar un momento. E ese elemento é de reconciliación. Que significa en termos de discurso? De alianza entre
ese tipo de cousas. De facto, el di nun dos prólogos, é dicir, si nunca rectifiquei ningunha das miñas obras, mas se eu pudese facelo, tería que facelo sobre estas prácticas RAN e tal. Dicir, hai unha intrahistoria que vale a pena tamén ter moi presente neses discursos esmagadores. Probablemente nós non nos damos conta de que estes discursos son os que hai sobre Santiago de Compostela no mundo, e mesmo aquí, menos na comunidade local de Santiago, no? Da Galiza. A verdade é que interesantísimo, como dado e como punto para reflexionar, creo que crucial porque desde o meu punto de vista bastante descoñecido, o sea que obrigado polo apunte. Pois, obrigado. Sen máis, damos paso